No capítulo de hoxe temos alguén moi especial e moi coñecida na Mariña. Carmen Cruzado, que tal? Hola, que tal? Carmen, Como estades? Ponte cómoda. Que tal, Carmen, como estás? Bueno, pois aquí, expectante. Carmen Cruzado, xornalista, presidenta de ACISA e da FCAM, que ganas de terte por aquí. Moitas gracias por esas palabras. Bueno, imos comezar. Quen é Carmen Cruzado? Pois Carmen Cruzado é esta persona que tedes aquí enfrente, é unha muller que naceu en Lugo, bueno, eu sempre me defino como chica de barrio, porque, bueno, vivín no barrio das Gándaras ata os 17 anos que emprendín a miña primeira viaxe fora de Lugo para estudiar xornalismo en Madrid e, bueno, pois eso, unha persoa de barrio que sinte moito o barrio, os seus veciños, os seus amigos, que teño ali de toda a vida e, bueno, moi vinculada a Lugo, aínda que tamén me sinto ribadense porque aquí levo xa pois 18 anos nesta segunda etapa, uns cuantos máis antes, o sea que, bueno, lucense, pero ribadense. Imos comezar polo principio. Como recordas a túa infancia? Pois unha infancia moi feliz, eso, pois no barrio, cos meus amigos e nenos de sempre, xogando na rúa, bueno, pois agora que estamos a piques de estrear o verán, cando rematábamos o cole, bueno, pois todos os días, todas as tardes, ali no campo, bueno, pois xogando, conversando, facendo a fogueira de San Xoán, bueno, pois eso, cos amigos de toda a vida, o sea, quero dicir, os da rúa San Xosé, que é a miña rúa en Lugo, no barrio das Gándaras, e, bueno, eu creo que é unha infancia moi feliz. Teño moi bons recordos tamén do colexio das Gándaras, que foi onde estudiei a ESB e a verdade é eso, con amigos e con familia, porque a miña familia, os meus primos irmáns, todos, ao final, vivíamos no mesmo barrio, unhas rúas máis arriba, unhas rúas máis abaixo, pero todo eso, moi en familia e moi de veciñanza e de amigos. Contanos algún deses recordos que tes na memoria cada vez que pensas na infancia. Pois ese que che decía, por exemplo, as fogueiras de San Xoán, era unha data así como moi importante, o sea, ir a recoller as flores, as ervas, para logo o día seguinte lavar a cara e facer a fogueira e estar aí hasta as tantas da madrugada, que para un neno pequeno ou unha adolescente, pois sempre era así como unha cita moi tradicional e moi especial, e decías, buah, quedan 3 meses de vacacións hasta volver ao colexio. Que sensación máis maravillosa esa, Sí, era unha sensación maravillosa, pero que conste que a min gustábame moito o cole, e entonces despois ao final tamén sempre estaba desexando volver a ver aos amigos do colexio, porque sí que é verdad que no colexio das Gándaras estudiamos toda a xente dali do barrio, pero tamén viñan de parroquias bastante lonxanas. Había un servicio de transporte público xa naquel momento, pois para traer a xente de Rubiás, de Castelo, bueno, de bastantes parroquias do arredor de Lugo. Era un colexio que tiña como uns 400, 500 nenos naquel momento, e entón, bueno, claro, aos que éramos do barrio víamonos con frecuencia, pero os outros non. Entón decías, bueno, pois que chegue setembro, que volvemos vernos e volvemos á rutina. Como moita xente de Lugo, viñas á Mariña no verán? Sí. Mira, creo que con ano e pico, ou 2 anos, a primeira vez que pisei a area foi na Mariña, non foi en Ribadeo, foi cerca de aquí, vou non decir, foi en Foz, foi na praia da Rapadoira, cando esa praia era moito máis pequena do que é agora, e veraneamos moitos anos en Foz, bueno, con meus pais, con meu irmán, meus tíos, meus primos, e despois cambiamos tamén, seguindo na Mariña, para Barreiros. Pasei por aquí por Ribadeo de visita en algunha ocasión, porque estábamos en Barreiros e decíamos, bueno, pois vamos coñecer Ribadeo e tal, e xa digo, sí, pero sempre veraneamos por aquí, e logo tamén en algunha ocasión na zona de Miño, que era tamén moi da xente de Lugo. Os de Lugo estábamos moi vinculados tamén a Miño, Pontedeume, na provincia da Coruña, e tamén en Miño veraneei en algunha ocasión, pero moito máis na Mariña. Como eras de pequena? Gustabas che estudiar ou non? Sí. Está mal que o diga, pero quero decir, sí, a ver... Eres unha persoa que estudiosa. Sí, bueno, estudiosa, e gustábame, quero decir, disfrutaba no cole, disfrutaba coas materias, me imagino que tamén tiña moito que ver cos profes que tiñas e que te animaban, pois eso, a estudiar unhas cousas, outras, sempre fun máis de letras, é verdade, que de ciencias, pero sí que me gustaba e disfrutaba facendo os deberes, quero decir, eu chegaba a casa e non me tiñan que decir fai isto, o sea, eu chegaba, facía as miñas tareas,
tareas, merendaba e despois, ala, a xogar. E así me O organizaba. soño de calquera nai. Sí. Eso de nena. Despois xa de adolescente, cando vas a facer BUP, COU e estas cousas, bueno, pues e empiezas con el tema de los ligues e estas cositas, Claro. pues entonces Dispérsaste. Sí. igual te dispersas un pouco. Sí. E entonces non deixas todo para a última hora, pero bueno, lembrome pois levantarme igual ás 3 ou ás 4 da mañá para estudiar, comía cafetera de café e estas historias, e bueno, deixabas todo aí un pouco máis para o último día. O sea, foi cambiando, e na carreira tamén. E tiñas curiosidade xa daquela pola comunicación e polo xornalismo? A ver, tiña aí como el corazón partido un pouco, o sea, sempre me gustou moito o tema da enseñanza. Non fui un profe porque, bueno, despois cambiei, pero bueno, o tema da enseñanza é unha das historias que teño aí como un pouco apartadas, porque me gustan os nenos, gústame as aulas, gústame compartir, escoitar, pero despois de repente, un día daste conta e dices, ostras, como me gusta isto, porque na miña casa había unha cousa que sempre estaba encendida, que era a radio. O sea, meus pais encendían a radio pola mañá e eu creo que e miña abuela, creo que se apagaba pola noite. O sea, acórdome de escoitar, bueno, pois radionovelas, imaginadevos xa onde queda eso que vos sona a vos a prehistoria, radionovelas con miña abuela, aquel consultorio famoso de Elena Francis, bueno, na casa de meus pais a radio vivía con eles, despois claro, unha vez que teñen unha filla que estudia xornalismo e que encima tamén acaba traballando na radio, xa nin che quero contar, pero a radio sempre foi compañeira de viaxe e o mellor foi por eso, que conste que cando tomei a decisión de estudiar xornalismo, houve xente que lle sorprendeu moito, porque decían, como? Co tímida que eres ti, vas facer xornalismo e vas poñerte diante dun micro e vas a... Eu dixen, bueno, vou intentalo, igual resulta que non pode ser, pero vamos a intentalo. Tamén é un mundo de tímidos. Sí, é un mundo de tímidos, a verdade que sí. Creo que sí. E se non foses xornalista, que che gustaría ser? Aparte de profesora. Eu creo que esas dúas cousas, o sea, se non fose xornalista, eu creo que profesora. Tamén tuve unha época na miña vida que pensei en ser misionera. Bueno, o sea, imaginadevos, o sea, non sei, houve unha época aí na que tamén pensaba eso, viaxar polo mundo e axudar a xente. Tamén unha cousa que sempre me chamou a atención e que ahora creo que me faría feliz. Así doutro xeito, Sí, pero bueno. Doutra maneira, sí, pero sí, era unha cousa que tamén me chamaba moito a atención. Bueno, o xornalismo tamén ten algo que ver con axudar a xente. Moitas veces eres a voz da sociedade, non? Sí, eres o transmisor, por decirlo de alguna maneira, de esas cousas que che chegan e, bueno, pois ti falas chegar, valga a redundancia, ao resto da xente, sí. Marchas a Madrid estudiar a carreira, que supuxo para ti ese cambio? Pois mira, eu sentíme un pouco como Paco Martínez Soria, o sea, chica de barrio, 17 anos, porque eu nacín en decembro, entón non cumplía os 18 hasta que xa estaba ali asentada en Madrid. Bueno, pois eso, Madrid, cidade enorme, afortunadamente tiña ali familia, unha tía de miña nai e unha prima irmá co seu marido e os seus fillos que en parte ao principio foron a miña salvación, porque senón a tantos kilómetros de distancia da miña familia como que era un pouco duro para unha persoa que nunca se separara dos seus pais e do seu irmán. E a experiencia, a verdade, que foi moi boa, sinceramente. O sea, marchei eso con 17 anos, fixen 3 anos de carreira en Madrid, na Universidade Complutense, e eu, que como non paro nunca, o primeiro ano xa de carreira, dixen, ostras, eu quero facer prácticas, entonces digo, vou chamar por teléfono a COPE, por exemplo. Entonces chamei por teléfono a COPE, fun na Semana Santa, creo lembrar, a visitar ao xefe de informativos que había naquel momento en COPE Lugo, Paco Rivera, un prestixioso xornalista da cidade de Lugo, e dixome, sí, sin ningún problema, vienes a hacer prácticas, vale, bueno, pues nada. Ali me fun o primeiro verano, funme no Nadal, volvín logo na Semana Santa do ano seguinte do segundo curso de carreira, volvín no verano, volvín nas Navidades, o sea, encantábame a radio. O sea, encantábame a radio e eu ali era plenamente feliz. Entonces, no terceiro ano de carreira, un día recibo unha chamada, sorpresa, do director da emisora, e díceme, oye, Carmen, queda unha vacante, si queres podes vir traballar. E digo, ostras, terceiro de carreira, vou traballar. Bueno, primeiro, disgusto de meus pais, porque me fun a Madrid, eso, a 500 kilómetros de distancia, a estudiar esa carreira, familia humilde, co sacrificio económico que tuveron que facer para que eu estivese ali, residindo nunha residencia de estudiantes, vindo casi
casi todos os meses, se non un mes e medio, 2 meses, viña a velos, o sea, Jolín, pois autobús, non era o habitual, non? Non era o habitual. Entonces, bueno, viña sempre que podía a casa. E entonces, claro, bueno, eso, primeiro disgusto que te vas, logo encantados porque estaba ali facendo algo que me gustaba e logo porque me escoitaban na radio e tal. E de repente, eu sempre tomei as decisións pola miña conta. Dixenlle xa ao director ese mismo día, sí. E depois, cando lle contei aos meus pais, dicen, pero vamos a ver, pero isto que non entende, esto, como se pode entender isto? O sea, primeiro queres irte e agora queres vir. Digo, pois mira, é que me ofrecen este traballo e... É unha oportunidade que hai que collela, non? Exactamente, os trenes pasan unha vez. Exactamente. Entonces, pois, ala me viñen e estuven, pois, eso, traballando xa desde o ano, que non me quero equivocar, no ano 90. Empecé a traballar e, bueno, pois, despois de varios periplos e medios de comunicación ata o día de hoxe, pero así foi, o sea, decidino e viñeme e acabei a carreira. En vez de acabala os 2 anos que me tocaban, acabeina como 3 ou 4 despois, porque depois cheguei a Lugo. Mereceu a pena. Cheguei a Lugo, traballar, anotárame e apuntarme á escola de idiomas, o sea, iba a inglés, a francés, a galego, saquei o carné de conducir, porque necesitaba o carné de conducir, porque a emisora da COPE quedaba nuestra radio de Lugo en aquel momento. Entonces, bueno, fora un ano bastante tolo, pero bueno, non me arrepiento para nada da decisión adoptada nese momento. Que ben. E tes algunha anécdota de estudante por Madrid? Anécdota de estudante por Madrid, do ben que o pasábamos, sinceramente. Quero decir, no, do ben que o pasábamos e que me anotaba tamén a todas cantas actividades e historias había, quero decir, pois mira, anécdotas, ir, por exemplo, aos estudios da cadena SER e poder ver en aquel momento a Carlos Herrera e a Iñaki Gabilondo. Ostra. Ir a ver a Iñaki Gabilondo a unha conferencia, compartir tamén experiencias con Miguel de la Cuadra Salcedo en un curso de verán, me parece que era no Escorial. Un montón de posibilidades que tiñas na facultade e bueno, que eu aproveitaba absolutamente todo e para min eso foi tamén unha parte moi importante. Despois apuntárame, por certo, ao estudio de radio que había ali na facultad, pero claro, cando fun ali as primeiras veces, eu decía, xa viña de facer prácticas na COPE e todo o que iba a poder aprender ali, o sea, eu xa o sabía. Entonces dixen, bueno, pues como que vou deixar o sitio para outra persoa porque non tiña moito sentido, porque a verdade é que en COPE Lugo, ao final, acababas facendo de todo, quero decir, pois informativos, programas musicais, grabación de publicidade, de todo. Entonces, bueno, aquilo como que decía, bueno, no, é mellor que o faga outra persoa porque eu, ao final, vou estar ali e vou aproveitalo tamén de outra maneira. E como foron eses primeiros anos dentro do mundo da comunicación? Primeira imaxe, alá veu con un compañeiro que non conocía de nada e me dice, grabadora en mano, este periodista que che decía que era xefe de informativos que vos decía, Paco Rivera, dice, tes que ir a facer unha entrevista aos rapaces que están facendo a selectividade. Madre mía, eu decía, pero como vou ir ali facer unha entrevista se son pouco máis, o sea, é que eu son casi como a eles, entonces, alá vou levame un compañeiro, porque daquela ainda non tiña o carné, acababa de chegar, levame o compañeiro, vou ali, bueno, morta de vergonza non, o seguinte, o sea, eso o recordo perfectamente. E logo nada, pois fixen, supoño que farías preguntas, volvín co audio, editámolo, fixemos a noticia e así foi como empecéi. Foi unha etapa de aprendizaxe, a verdade que preciosa, porque todos os compañeiros que tuven en COPE Lugo, pues, locutores, técnicos, redactores, se volcaron absolutamente, quero decir, lembrome compañeiras míticas como, por exemplo, Teresa Castro ou María José Fernández Azpeitia, pecharse comigo no estudio para decirme como se grababa a publicidade. Eu tiña unha historia que sigo tendo, que falo moi rápido, pero sempre me decían, es que falas moi rápido, pero vocalizas moi ben, entón entendes. Entón, para gravar a publicidade, metíamos un lápiz na boca e entonces para intentar ir máis lento, quero decir, teño todas esas anécdotas e todo ese aprendizaxe que tuve en COPE que, sinceramente, eu creo que o que sei de esta profesión, sobre todo da radio, yo debo a todos os compañeiros e a esa emisora. Traballaches en moitos medios, como na Voz de Galicia, na TVG, en Onda Cero. Que recordos tes de cada un deles? Que che aportaron esas experiencias? A ver, aportaronme moita experiencia profesional, pero tamén personal, porque tamén é verdade que en casi todos, non, en todos os sitios fixen amigos cos que sigo mantendo unha relación moi estreita. Profesionalmente todo, quero dicirche, a ver, pois eso, en COPE son as primeiras veces de todo, en COPE Lugo, despois viñenme para aquí, para COPE Ribadeo. Despois de COPE Ribadeo estuve 9 meses, creo lembrar, na Televisión de Galicia, que recorrín a provincia de Lugo enteira, que
había zonas que non coñecía, como a zona sur, teño que decilo, e entonces facendo todas esas reportaxes, pois fixen moita xeografía por aí. Despois estuve en Radio Voz, que foi outra escuela total, porque facíamos directos desde todas partes, quero decir, pois había unha manifestación, imagínate, de uns mineiros que lembro, por exemplo, agora, en Pedrafita do Cebreiro, pois alá nos íbamos, facíamos ali un directo, problemas coa distribución da comarcalización, que vos sonará así un pouco, bueno, pois na Fonsagrada, bueno, facíamos programas de todos os sitios, houbera problemas tamén e manifestacións, creo recordar, con algo que teña que ver coa lei de educación, e facíamos tamén directos desde todas partes, pero claro, os directos non son como ahora, que colles o teléfono móvil e lo haces desde cualquier sitio, ¿no? Aí igual tiñas que buscar un teléfono fixo para que cho deixasen poder enchufarte ali ou levar, bueno, despois algúns artilugios que se levaban naquel momento e que decías, señor, que non falle nada porque isto é terrible. Mira, lembro un programa feito desde un concello como de Friol, que un compañeiro que iba conmigo tivo que estar con unha antena así posto pola ventana para que aquel programa pudese emitirse e non se cortase. O sea, imaginadevos, isto casi son a prehistoria. Entonces quedaste con esas anécdotas. Eso en Radio Voz, e despois en Onda Cero, bueno, fun xefa de informativos durante 8 anos, e a verdade é que tamén foi unha etapa espectacular. Bueno, pois nada, esta profesión permíteche estar en contacto con xente como Carlos Herrera, como Luis del Olmo, como Isabel Gemio, como Carlos Alsina, que ademais de ser compañeiro de aula, fomos moi amigos na miña etapa en Onda Cero. Bueno, pois eso, aprendes de todos un montón, e de cousas que che toca vivir, como por exemplo, pois vénseme agora a mente a catástrofe do Prestige, que foi onde compartí micrófono con moita desta xente. Pois mira, lembro unha noite boa facendo o programa desde Cangas do Morrazo e presentando os boletíns con Luis del Olmo. Eso é impresionante, quero dicirche, facer os boletíns con unha persoa a que admiras da radio desde facía moitos anos. Bueno, pois Carlos Herrera tamén facendo o programa desde Muxía, La Brújula desde la delegación del gobierno en A Coruña, con Carmen Martínez Castro. Quero decir, é unha profesión que che permite, bueno, pois ao final coñecer, ter o teu carón e aprender de toda esa xente que para min foron e son referentes do xornalismo, cada un no seu ámbito e ao seu xeito, claro. E como viviches a transformación a digital dos medios? Porque, bueno, cambiou a profesión, non? Totalmente, e agora xa me queda moi lonxe, porque quero dicirche, levo desde o 2008 en outra faceta totalmente diferente, pero que houbo cambios super rápidos, o sea, eu acórdome de mesas nas que modulabas con uns botoncitos destos redondos, logo chegaban as regletas, logo despois os minidis, logo que casi non había capacidade de adaptación. Eso sobre todo cando facías ti as cousas en autocontrol. Logo, bueno, pues eu en Coruña non facía autocontrol, xa digo, era xefa de informativos e, bueno, tiña os compañeiros técnicos e demais que se preocupaban de todas esas cousas, pero que o cambio foi brutal nuns anos. E imagínome que agora moitísimo máis, o sea, pero xa estou perdida aí. No, é un mundo que se vai actualizando constantemente. Sí. Hai que poñerse as pilas e adaptarse aos tempos, pero ás veces costa, quero decir que os máis novos tedes máis sorte. Os que xa vamos aí un pouco bueno, todo é aprender, Sí. Bueno, queremos coñecer a túa opinión de como ves o xornalismo local. Como vexo o xornalismo local? Vamos por partes. Xornalismo local, por exemplo, na radio vexo mal, sinceramente, porque creo que as grandes cadeas están tendendo a facer unha cousa que eu creo que non deberían facer, que é prescindir prácticamente da programación local, do que realmente lle interesa a xente que está ao outro lado da radio. Eu lembro cando en Radio Voz facíamos un programa de 3 horas pola mañá e outro programa de outras tantas horas pola tarde centrado única e exclusivamente na actualidade local. Lembro tamén esas etapas en COPE nas que facíamos programas musicais en contacto coa xente que che pedía cancións, que che contaba historias e que ocupabas todas as tardes da fin de semana. Quero dicir, esas cousas botos de menos na radio. Creo que hai que apostar máis polo local e menos polo nacional. Quero dicir, o nacional xa ten o seu espazo. Logo, bueno, pois hai medios que siguen apostando evidentemente polo local, como a prensa digital, como a prensa aínda en papel, os xornais que teñen as edicións da Mariña siguen apostando por isto,
pero boto de menos, sobre todo, xa digo, na radio. O resto creo que sí, que máis ou menos, bueno, pois está ben enfocado, recollendo as noticias desta zona, de Ribadeo, da Mariña, da provincia de Lugo, pero na radio sí que o boto de menos. E atreveríaste a vaticinar, por exemplo, fai unhos anos decíase, a radio está acabada. Creo que eso non é certo, de feito está rexurdindo cos podcasts. Ahora están dicindo o mismo coa televisión, coa prensa impresa. Cal é a túa opinión? A ver, eu creo que larga vida a todos os medios e creo que levamos escoitando eso moitos anos e eu espero que non se chegue a producir, evidentemente. A radio está aí, vas con ela a calquer lugar, quero decir, podela levar contigo, se non levala no coche ou donde tú queiras, ou se non, pois, a través dos podcasts. A televisión, bueno, claro, hai moita oferta, a xente nova parece que se decanta por outras cousas, pero, bueno, a xente a partir de 40, 50 anos, pois eu creo que sigue consumindo televisión en diferentes formatos. E a prensa en papel, sigue aí. Quero decir, que iba a desaparecer a prensa en papel e eu levo escoitando eso 20 ou 30 anos casi. E de momento está aí. Para mí, como ler a prensa en papel, para min, nada, o sea, eso de pasar e estar aí e volver a mirar e con un cafetito e tal, ten o seu encanto. Ten o seu encanto, para min ten o seu encanto, o mismo que a radio e o mismo que algunhas cousas da televisión, outras teñen menos, pero bueno. E crees que a sociedade está ben informada? Non é unha pregunta fácil. Sobre todo sobreinformada, a veces. Bueno, a xente a veces nova... sobreinformada e a veces mal informada, porque entre todo o que che pode chegar a través do móvil, a través das redes sociais e a través de todo, hai tanta mentira e hai tanto bulo e hai tanta manipulación que hai que seleccionar moito, porque senón eu creo que a xente pode chegar a confundirse en moitos momentos. Eu creo que hai que seleccionar moito porque nos bombardean absolutamente por todas partes. Entonces, bueno, non é fácil, quero decir, non é fácil. E contanos como foi a chegada de Faro Norte Comunicación, como xurdiu o proxecto? Pois a chegada de Faro Norte Comunicación xurdiu porque, a ver, como vos decía, eu traballei aquí en Ribadeo, en Cope Ribadeo, conocín a Beni Mántaras, fomos amigos e despois parella. Entón, bueno, pois el traballaba aquí en esta zona e eu estaba, pois, en ese momento en Lugo, na primeira parte da nosa relación e despois na Coruña. E en un momento determinado, pois dices, bueno, pois a ver, hai que pensar en un proxecto de vida, a ver como se pode facer. A xencia de comunicación en aquel momento creo que non había ningunha ou casi ningunha na Mariña no 2008 e, bueno, a xente a que yo plantexamos pareceulle unha idea interesante e así decidín, bueno, pois coller unha excedencia en Onda Cero e abrir Faro Norte Comunicación, así, a lo loco, sin idea, quero decir, o sea, eu tiña contacto desde o outro lado con as agencias de comunicación que empezaban en aquel momento tamén a traballar en Galicia e que che mandaban noticias pois desde diferentes lugares e de diferentes formacións políticas, clientes, etcétera. E de repente decido facelo aquí e empecé no 2008 e aquí seguimos cumplindo este ano 18 anos. Que ben, noraboa. Gracias. Bueno, logo abreste camiño no mundo das asociacións e chegas a CISA. Como foi ese momento? Como che decía e como vos decía, eu sempre fui moi inquieta e o meu tema coas asociacións xa viña da época de adolescente, porque no meu barrio, no barrio das Gándaras, montamos a Asociación Xuvenil San Xosé. Conseguimos un local social, fixemos un montón de actividades, obras de teatro, quero decir, xa me viña vena de por aí. E no caso de Acisa, bueno, pois empecé a traballar con Acisa facendo traballos de comunicación e publicidade. Eu creo que se non foi no 2008, debeu ser xa no 2009 desde o principio e, bueno, pois vas traballando coas diferentes directivas, coas diferentes xerencias e en un momento determinado dices, e por que non vou a mellor dar o paso frente a intentar bueno, pois eso, dar un relevo e intentar, bueno, pois facer outras cousas, manter as que funcionan e levar a cabo outras que poidan resultar novidosas. E entonces, por aí, xa digo, como non paro, o sea, a cabeza non para, que diría outro, entonces, bueno, pois nada, aí estamos en Acisa desde o ano 2022, creo lembrar, e, bueno, pois intentando botar unha man ao comercio, á hostelería, aos servicios de Ribadeo, intentando, bueno, pois facer cousas pola dinamización económica desta vila e
facemos o que podemos. Unhas veces sae mellor, outras veces sae peor, a uns gustaralles máis, a outros gustaralles menos, pero a verdade é que sempre lle poñemos moitas ganas, moito corazón e intentamos facelo sempre o mellor posible. E tamén presides a FCAM. E tamén a Federación de Comercio a Mariña, que é unha cousa rotativa que van presidindo as diferentes asociacións que forman parte e, bueno, pois aí estamos tamén intentando estes últimos meses ou estes últimos anos crear conciencia para intentar paliar esa falta de man de obra que sufrimos absolutamente todas as empresas desta comarca, organizando ciclos de charlas, indo aos institutos a decirles aos nenos dos IES e de FP, bueno, pois que aquí hai moito traballo, que hai moita man de obra, que hai uns traballos nunhas condicións tan dignas como os que pode haber en grandes cidades e que os necesitamos e que sí que está moi ben que todo o mundo ten que vivir a súa experiencia de, evidentemente, de estudiantes, a ir fora, coñecer outros sitios, pero que eu creo que o mellor sitio, sinceramente, para vivir, a mí non se me ocurre outro que non sea a Mariña e que non sexa Ribadeo. Eu sempre presumo deste paraíso e creo que aquí se está de maravilla. Como dirías que foi cambiando Ribadeo desde que chegaches? Uf, o meu primeiro, a ver, xa digo, moitísimo, porque os primeiros recordos que teño, bueno, o primeiro recordo que teño foi que me perdín aquí, a primeira vez que viñen, cando na década dos 90 viñen aquí traballar, perdíme, pareceu un sitio, dixen, ai, que grande, deixei o coche aparcado, creo recordar, no Parque de San Francisco para ir a Cope, o sea, imaginadevos, o sea, nada, non tiña nin idea, e pareceume un sitio enorme naquel momento, pero sí que é verdad que eu creo que cambiou moito, o sea, cambiou un montón todo, o sea, e bueno, sentínme super ben recibida, creo que en aquel momento salía como en 2 ou 3 pandillas coa radio, con os de non sei donde, aqueles de outro sitio, a ver, super ben recibida. Lémbrome da movida nocturna que había en aquel momento en Ribadeo na década dos 90, que os mércores e os xoves había ata concertos nalgúns locais, e unha noite coincidiron aquí cantando Paolo Salvatore, que igual non vos sona, ou sí, e Miki, e aquel de Enséñame a cantar. E digo, bueno, isto era unha cosa, pero insólita, quero dicir, que había marcha durante a semana. Os fines de semana, por suposto, pero incluso durante a semana. Todo eso tamén é verdade que se foi perdendo, o sea, eso foi cambiando. A raíz da pandemia tamén cambiou todo bastante, quero dicir, o ocio nocturno, os tardeos, as comidas, os horarios. Bueno, Ribadeo creo que mellorou moito desde a primeira vez que viñen eu aquí, que tive en contacto con isto. E se falamos do boom da Playa das Catedrais, que queredes que vos diga? Que eu cando cheguei aquí, pois eso, na década dos 90 ou incluso a principios deste século do 2000, ai Dios, eran unhas pouquiñas persoas as que sabían desa praia, que baixabas ali, que podías pasear sin xente en pleno mes de agosto e disfrutala, e quen te ha visto e quen te ve. E afortunadamente, bueno, pois hai eses pases controlados que van chegar agora en xullo e que se van a mantener ata finais de setembro, porque senón eso podería ser, bueno, pois unha marabunta e un desastre medioambiental. Claro. Totalmente. E bueno, como é Carmen Cruzado fora do traballo? Como é Carmen Cruzado fora do traballo? Pois moi parecida a do traballo, moi de familia, moi de amigos, moi do Breogán, moi do baloncesto, é verdade, moi do baloncesto, aínda que, bueno, ahora por diferentes circunstancias non vou moito a velo en vivo e en directo, pero sí que vexo na televisión, e, bueno, hei de decir que, bueno, iba con meu pai, meu irmão sigue indo, miña fillada, meus amigos seguen indo ao baloncesto, entonces, bueno, eu se non pola tele, se non o día seguinte no periódico, eu sempre sei máis ou menos como está a cousa. Entonces, eso, moi de amigos, de os amigos de prácticamente toda a vida, moi de familia e de poder sair, disfrutar coa gastronomía, disfrutar con un café, que son moi cafeteira tamén, e, bueno, pois así, con unha sonrisa máis ou menos sempre na cara, que eu creo que é moi importante recibir a xente con unha sonrisa e empatizar, e eu creo que son así. Como un día normal na túa vida? Que fas?
Pois un día normal na miña vida, pois mira, sona o despertador a 7:15. Todos os días. Mais menos, sí, casi todos, o sea, incluso menos o domingo, o resto dos días, 7:15, 7:30, e nada, pois ducha, oficina, mala costumbre, desayuno en oficina, non debería ser, recomendo que desayunedes na casa, porque senón eso non é facilmente controlable, porque aparece un pola porta, non sei que, Claro. non sei canto, entonces, bueno, nada, o sea, nada. Bueno, pois nada, eso, chegar, repasar e revisar pois, todos os medios, prensa escrita, prensa digital, elaborar os dosieres de prensa, enviálos aos clientes para os que traballas e logo o día a día, o que che vayan evidentemente solicitando. Parón ás 3 e pico da tarde para comer e volver ao cabo de 2 horas hasta que acaba a xornada, preparar cousas para o día seguinte, xa sexan notas de prensa, campañas de publicidade, gravar publicidade para a radio, bueno, eso así máis ou menos o día a día, unha xornada de longa duración porque la vida de los autónomos es la que es. É certo que os xornalistas non desconectan nunca? Non desconectas nunca. Eu creo que ao final non desconectas nunca, porque cando non é unha cousa é a outra, quero decir. A ver, sí que é verdade que cando van pasando os anos, sí que intentas desconectar un pouco máis, pero ao final non desconectas, porque nós vivimos moi pegados en Faro Norte Comunicación a actualidade local, evidentemente, que é a dos nosos clientes e o noso día a día, como é a vosa. Pero cando chegas a casa, digo, bueno, é que non quero ver nada, non quero saber nada, pero ao final acabas poñendo algo de noticias para enterarte do que pasa por o resto do mundo, porque tamén hai que estar un pouco informados, e entonces ao final non acabas desconectando nunca. Igual estás na rúa e escoitas o sonido dunha sirena e dices, que pasou? Teño que enterarme porque ese gusanillo que levo por dentro teño que saber o que pasou. Ou ves un camión dos bombeiros nunha rúa, pois eu vou ali. Quero decir, aínda que non sexa a miña labor nese momento, sí que quero saber que é o que pasou. Entón, eu creo que desconectar, un periodista ao final non desconecta nunca. Vouche lanzar unha pregunta. Botas de menos a actualidade que ten un periódico ou a radio? O de buscar as noticias do día a día? A ver, pensei que iba a botar a radio máis de menos ao principio, cando din o paso ese de decir, bueno, deixo a radio hoxe, que foi o 31 de decembro de 2007 e o 2 de xaneiro de 2008 empezo con este proxecto de Faro Norte Comunicación. Encima, bueno, pois eu ali sola, na oficina, en aquel momento non tiña compañeiros na oficina, empezamos dunha forma moi humilde e tal, pero bueno, despois ese gusanillo que me producía funo matando eso, pois ao final gravabas tamén algunha entrevista, os audios dos clientes para mandar, e logo empecé a gravar publicidade, cousa que eu, desde a etapa de COPE Radio Voz, creo que no tempo que estuve en Onda Cero non fixen grabacións publicitarias, e entón, bueno, vas matando o gusanillo un pouco con eso, pero bueno, a radio como que es unha droga dura. E a quen lle gusta é difícil que deixe de estar aí. É un medio moi especial. Sí, é un medio moi especial e moi difícil desconectar de todo. Entón, tamén escoito moita radio por exigencias do guión, sobre todo a radio local, o que vos decía antes, bueno, pois para saber se as cousas que mandas dos teus clientes salen, se a publicidade e as campañas que fas tamén saen, e logo moita radio, o sea, moita música. Gústame moito escoitar música na radio. E antes comentabas que eras moi tímida cando empezaste na carreira. Como foi perder esa timidez e soltarte? Eso, pois nada, o que vos decía. Hai algún truco? Podes darnos? Porque a veces costa. Sí. A ver, sí que costa, comentábamos antes a micrófono pechado, que, a ver, non sei se sería capaz agora de facer un directo como esos que facía na radio, que pues, te mandan, bueno, pois eso, a cubrir un naufraxio, a cubrir un congreso de un partido, a cubrir un suceso de outras características, calquer tipo de noticia. A ver, esa adrenalina, creo que eso, ao final, esa adrenalina e ese nerviosismo igual é o que che fai perder a timidez nese momento, pero non quere decir que unha vez que se pecha o micrófono non a sigas tendo. Quero decir, por exemplo, para mí sempre foi máis fácil presentar un informativo na radio que presentar un acto con público nun salón. A ver, agora fago e non teño moito problema. A ver, sempre temos un pouco nervioso, pero a ver, a radio, bueno, mantén esa distancia, o sea, tú estabas aí metido en tu pecera, co teu compañeiro técnico de sonido en fronte e non pensas que en quen te está escoitando, eu non pensaba en que me estaba escoitando, sabes? Como non ves a xente, dices, bueno, pois xa está, pero facelo, pois eso, cara a un público, un auditorio de 500 ou 1000 persoas, como que che dase un pouco de máis... Custa un pouquiño máis, sí. Custa un pouco máis, e aínda co paso do tempo e que o fagas moitas veces, bueno, pois... Sigues mirando as persoas así de frente. Exactamente, dices, bueno, vou buscar unha que
que me dé así confianza como para dirixir ali a mirada e non descentrarme mirando para o resto. Eso foi un consello que me deches unha vez que che preguntei. Sí. En plan, teño que falar diante de moita xente, que fago? Pois Céntrate nunha persona. Sí, eu sempre intento centrarme só nunha persoa que me dé confianza, pois mira, se vos tuvera vos aí, imagínate, nun auditorio estiveras unha das dúas, pois nada, pois dirixiríame casi sempre a vos e senón despois un pouco así como al infinito para sí. descentrarme e non ver a cara esa que pon a persoa que igual dice, eu que sei, a súa cara igual en ese momento me está dicindo, bueno, non me está gustando o que estás facendo, ou está dispersa, ou lle está dando o sono, eu que sei. Entonces, bueno, centrarse eso nunha persona, nunha mirada que ti consideres que pode ser amable e que che pode resolver nese momento. Se en algún momento temos que facelo, ti vas no público ou vou eu, vale? Faríache reír sempre. O sea, que é mala señal. Sí. Bueno, pois imos tomar este cafetiño antes de pasar á ronda rápida. Vale, pois vamos a disfrutar deste café que eu que xa tomei antes un pouco, digo que está riquísimo, sinceramente. Coffee Urban de Viveiro. Moi rico. Bueno, imos comezar a ronda rápida de preguntas. Contesta o primeiro que se che veña á cabeza. Vale. Ou bueno, se te queres enrollar un pouquitiño, non está Non pasa mal. nada. Comezas ti, Comeza ti. Veña, un lugar da Mariña. Ribadeo. Que é o que máis valoras da tua etapa actual de vida? Ahora quedeme en blanco eu. É unha pregunta complicada. Sí, parecía así unha tontería, pero son un pouco intensos a veces. Traballar en un sitio pequeno como Ribadeo que che permite moverte con moita facilidade e estar rápido en calquer lugar. Medio de comunicación favorito. Radio. Último capricho que te deches. Seguro que algo gastronómico, algunha cea ou comida para disfrutar da gastronomía que é un dos meus placeres. Un xornalista co que te irías de cañas. Carlos Alsina. Mar ou montaña? Mar. Monarquía ou república. Está complicado. Sí. Sí. Vamos a deixalo como está. Un momento con a Cisa. Un momento con a Cisa. As festas do comercio. Unha comida. Unha comida. Dios, é que me gusta todo. Teño difícil. Torrendos, veña. Un lugar de Lugo. Un lugar de Lugo, o barrio das Cándaras. Unha persoa referente na túa vida. Miña mai. Un medio no que fuches feliz traballando. A radio. E algunha etapa coa que te quedes? Os inicios na radio. Un titular que che gustaría dar? A paz no mundo. Unha palabra que defina a Mariña. Beleza. Que nunca falta no teu día a día? Un sorriso. Un soño que todavía che quede por cumplir. Viaxar. Moito. Algún sitio especial. Pois mira, calquera capital europea e, se non, África. Por eso de misionera, non? Exactamente. Un consello para os novos xornalistas. Un consello para os novos xornalistas. Pois que lle poñan moitas ganas, moita vocación e que non estén pendentes do reloxo. Bueno, vamos facer un pequeniño xogo e que nos digas dúas mentiras e unha verdade. E nós temos que adiviñar cal é a verdade. Está moi de tendencia ahora nas redes sociais. Entrevistei a Rafaela Carra, entrevistei a Bon Jovi e entrevistei a Mariano Rajoy. Un deles é verdade. E dúas son mentiras. Dúas son mentira. Pois eu creo que é verdade que entrevistaches a Mariano Rajoy. E tú que crees, Tania? Ojalá fose yo Bon Jovi. Diría Rafaela. Acertou Maitane. Entrevistaches a Rajoy? Sí. A ver, contanos eso. Eso non pode pasar. Pois mira, estaba aquí en Ribadeo de fin de semana e chámanme para decirme, mira, tes que vir facer unha entrevista a Mariano Rajoy que está en un hotel en Coruña. Digo, como? Sí, tes que vir facer unha entrevista a Mariano Rajoy en Coruña. Bueno, pois alá collín o coche e alá me fun a facer unha entrevista a Mariano Rajoy. Era unha precampaña de unhas eleccións, non me lembro de cales. Moi ben, xa coincidira con ele, a verdad, en unhos foros que organizaba La Voz de Galicia, coincidira en Ourense e en algún outro sitio, e a min sorprendeume nas distancias cortas, porque despois de ver ao político personaxe que nos sona a todos máis da tele e de algunhas das cousas que comentaba, sí que me sorprendeu, sí. Que ben, que anécdota.
Bueno, rematamos, non? Sí. Danos pena. Sí, quedaríamos Foi aquí... un placer. Sí, quedaríamos moito tempo máis, que é superinteresante a Bueno, conversa. Temos unha pregunta que xa é a nosa pregunta final, que é en que momento te quedarías aquí agora? Un momento especial da túa vida que non te importaría repetir sucesivamente. Eu creo que, sinceramente, todos, o sea, ningún. Como decía antes, os trens pasan unha vez, bueno, pois eu fun collendo algúns, outros deixeinos pasar. É verdad que nunha ocasión Carlos Alsina intentou levarme para Madrid, bueno, hai que poñer todo nunha balanza, a tua vida personal, a tua vida profesional, e ao final ese tren sí que o deixei pasar. E, bueno, pois gracias ao mellor a deixar pasar ese tren, agora estou aquí en Ribadeo, onde levo 18 anos. Entonces, eu creo que me quedaría con... O sea, non me arrepinto de nada. E me quedaría con calquer momento dos vividos na miña faceta profesional. Que ben. E persoal? E persoal, pois tamén con todos, quero decir, o sea, a miña infancia foi super chula, como vos decía antes, a adolescencia o mismo, manteño as amistades do colegio, o sea, as amistades de toda a vida, que as teño en Lugo e distribuídas por aí, Barcelona, Vigo, non sei que, pero que sempre intentamos xuntarnos no verán, e no ámbito persoal, bueno, pois coa miña familia, coa miña parella, o sea, non me arrepinto absolutamente de nada na miña vida, nin personal, nin profesional. Eu creo que volvería a facer o mismo. Bueno, ojalá nos, dentro dunhos anos, dicindo isto mismo, Sí. Bueno, sí. bueno, foi un placer, teño que dicilo, moitas Para gracias. nos máis. A ver que nos traes por aí, antes de rematar, que xa nos Algo olvidábamos. traigo, porque además Sí. é unha cousa da que levo falando un cacho. Entonces, mira, esto tiña unha oficina desde fai un montón de tempo. Es un Antiestrés. antiestrés. Ostras, eso vennos moi ben. Pero es un antiestrés con unha sonrisa. Entonces é un antiestrés, eso, eu como son unha persona que sempre digo que temos que ter moita empatía cos demais e que unha cara amable e un sorriso é sempre moi importante, entonces pois deixo vos este sorriso para que o teñades aí e para que os Venos, lembredes de sí, Carmen bonito. Cruzado cando o vexades aí na vosa Eso, estantería. viremos darlle uso máis dunha vez. Bueno, eu tiño ali na mesa, sempre o teño así. Sí. Teño unha pizarra na casa na que tamén teño posto unha sonrisa para non esquecerme, porque todos temos momentos malos tamén Sí, na vida, claro, evidentemente. sí. Entón eu creo que non hai que deixar de sorrir nunca. Moi ben. Pois, Carmen, foi un placer terte por aquí. Gracias a vos. Esperemos que o pasaras ben este Eu anaco. pasei no ben, foi divertido, recordei cousas que igual xa tiña aí casi un pouco esquecidas, pero pasei no moi ben, a verdade. Moi ben, pois foi un placer, moitas gracias. Gracias. Gracias.